O Concello de Cambados desvelou como será a visita dos Reis Magos á súa vila. As Maxestades chegarán ao municipio o día 5. A súa primeira visita será cun percorrido por todas as parroquias durante a mañá. Arrancaremos en Ouviña ás 11 da mañán, despois seguiremos por Vilariño, pasaremos por Corbillón e remataremos en Castrelo. Van facer unha pequena parada no centro de día de camiño a Castrelo. O sea, pensemos que un pouco antes da unha, por aí, pois, pararán con 5 minutos ali na entrada do centro de día para saludar os maiores. Pola tarde partirán dende a escalinata de San Tomé, nunha cabalgata que o Concello cualifica de espectacular, xa que nela participarán case todas as asociacións da vila xunto con grupos musicais e de animación, como patinadoras ou zancudos. Creemos que vai ser probablemente a máis espectacular que se teña feito a toda agora en Cambados, pola participación de numerosos colectivos, de numerosas asociacións e tamén porque, as carrozas van a estar moi preparadas e creo que vai haber diversión para todas aquelas persoas que se acheguen a Cambados este xoves pola tarde. As carrozas estarán adornadas con personaxes infantís que o Concello non quixo desvelar. A recepción dos Reis será na Praza de Fefiñáns, onde terá lugar unha chocolatada preparada para máis de 2000 persoas. Entre as 6 e as 6:30 da tarde na Praza de Fefiñáns, pois, ademais da recepción real, xa está instalado o palco ali para que os Reis Magos podan recibir, atender aos nenos e nenas de Cambados. Pois tamén haberá unha gran chocolatada e rosca de balde na mesma Praza de Fefiñáns. Os nenos e nenas que queiran acompañar os reis durante a cabalgata poderán facelo. Os pais e nais deben inscribilos na biblioteca municipal para que poidan participar como paxes.